Temos en comunicación telefónica para que nos conte como vai a ser esta fin de semana a un dos coordinadores e tamén adestrador das categorías base do Clube Cullerdense. Alex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, de novo, despois de unha semana de descanso, volve a competición para as categorías base do Clube Cullerdense, tanto en Liga Ouro como en Prata, e así, en xeral, podemos comentar que tenemos partidos en Tarrío, en Almeiras, tanto na xornada do sábado como tamén do domingo. Por certo, en Liga Prata comeza a segunda fase da Liga para dous equipos, non? Sí, sí, retornamos a competición oficial. Xa xo quedan dúas xornadas antes do parón de Navidad. E agora, sí, os equipos de Prata, o xuvenil masculino o cadete feminino comezan a súa segunda fase, non? A fase pola loita polo título. A fase pola loita entre os postos primeiro e octavo. Bueno, pois a ver ata onde poden chegar estes dous equipos. Tamén é verdade que o xuvenil femenino Fisioterapia Benestar, a falta de dúas xornadas, ten altas posibilidades de tamén de xogar esa segunda fase e loitar polo título, así que nada, de momento van ben as cousas, están tendo resultados quizáis esperados, e bueno, a ver que poden facer estes equipos nesta segunda fase. Sí que é verdade que o xuvenil masculino está a ter unha racha moi mala de cara a lesión, se leva xa casi 2 meses arrastrando diferentes lesións de diferentes xogadores, pero bueno, de momento están saindo do paso, están dando a cara e de momento os objetivos os están conseguindo. Moito mérito, entón, para este equipo, para o xuvenil masculino, que aínda con eses contratempos consigue estar aí, de feito, en cara con ilusión esta segunda fase, como nos comentas, e sobre todo, pois a ver se posible, non, conseguir o obxectivo do ascenso a Liga Ouro. Está claro que sí, se poden conseguir esa primeira praza, logar o campeonato de prata, logo pois xa disputarían o encontro de eliminatoria para esa Final Four contra o quinto ou sexto de clasificados da Liga Ouro, pero bueno, eso ainda queda moito, así que nada, hai que centrarse nos próximos encontros, sobre todo no encontro desta fin de semana, que neste caso é o Galaico Caravaning, que é o xuvenil masculino, xoga contra o Noroplaza Atlántico, o equipo do Leiros, tamén un equipo moi dinámico, moi aguerrido, e non vai ser un encontro nada fácil, non? É un equipo que veñen moitos xogadores da Begondo, bueno, xuntáronse aí certos rapaces, entón ese equipo pois é moito máis forte, non? Nada, bueno, a ver que ata onde poden chegar, o sábado ás 10 da mañá en Tarrío, pois xogarás ese encontro e o galla que podamos conseguir esos dous primeiros puntos. Pues partidos esta fin de semana, o sábado, tanto en Tarrío como en Almeiras para os equipos que militan en esa Liga Prata. Tamén haberá, como dicíamos antes, encontros o domingo, en concreto, tamén en este caso son partidos xa da xornada 8 e xornada 7 para tamén diferentes categorías, por exemplo, os cadetes e infantil, o masculino, e tamén por ali xogarán o cadete e o infantil femenino. Sí, xa o domingo, bueno, tamén temos partidos de prebenxamíns, benxamíns e levíns en Tarrío, pero, bueno, nas ligas Ouros, neste caso, pois o infantil femenino Remas Riazor xoga contra o Bueu Atlético, un partido moi complicado, estamos a xogar xa cos equipos dos postos máis elevados da táboa, pois faise este partido moi complicado, pero coa intención de obter un resultado moito mellor que obtivemos na fase do play-off contra o Bueu. E logo, no cadete femenino, o Balonmán Culleredo Sutenor volve a xogar contra o Bueu, que tamén xogamos no play-off. E, bueno, aí o Sutenor busca ter unha regularidade máis alta, vendo un partido moi complicado contra Lalín, onde na primeira parte foronse incluso de 5 goles o Balonmán Lalín, e na segunda parte o Sutenor puxo as pilas, puxo o seu mono de traballo e puido remontar o encontro e levarse os 2 puntos. Por lo tanto, van a ser partidos sempre complicados.
así que, bueno, a ver que se podemos conseguir esos 2 puntos e manternos na zona alta da clasificación. E logo, por parte do Balonmán Culleredo Ares e Fuertes, que xogará contra o Balonmán Tui, o Culleredo busca resarcirse destas últimas derrotas e encontrar unha victoria onde poida retornar esos postos altos da clasificación, e por parte do Despreocupate.es xoga contra Seido Nadal. Bueno, pois aquí por parte do Despreocupate.es pois está a facer unha tempada moi boa, está nos postos altos, segundo na táboa, empatado co terceiro. Bueno, é unha oportunidade boa para conseguir outros 2 puntos e manterse nos postos altos de arriba, por que non soñar con poder acadar ese subcampeonato ligueiro, ou por que non poñerlle as cousas complicadas ao Cangas, que vai de primeiro. Pois a rematar do mellor xeito posible este ano e sobre todo despedir o 2025 coas mellores sensacións. Deixando a un lado nesas categorías base, tamén comentar que o sénior masculino esta fin de semana xoa en casa. Imagino que en Tarrío a intentar esquencer canto antes esa derrota sufrida na pasada xornada fronte ao Carballal. Sí, o sábado a 7:30 en Tarrío, pois volve o sénior masculino, nesta ocasión contra o Porriño, e como dis, pois a resarcirse un pouquiño da derrota da semana pasada ante un bo rival como é o Carballal, que está cuarto na clasificación, que dicir que tamén só nos saca 2 puntos, pero, bueno, al final estes equipos na táboa, que están arriba na táboa, pois teñen quizás máis regularidade en certos momentos. Nós este ano estamos a ser moi regulares. O partido estivo competido ao máximo nivel, pero, bueno, pues hai que dicir que en esta ocasión o Carballal foi mellor, en nós, por a nosa parte, non dimos atinado coa tecla. Pero nada, esta fin de semana, pois, visitanos o Porriño, que é o penúltimo da clasificación con 7 puntos, así que, pois, é unha boa oportunidade para acadar esos 2 puntos máis e poder distanciarnos dos postos baixos, aínda máis, quería decir, aínda máis esa distancia, non? É moi importante todos os puntos que podamos guardar na mochila agora, pois van a ser vitales de cara a segunda volta, onde unha segunda volta poden cambiar demasiados os resultados. Incluso os equipos xa de abaixo xa empezan a puntuar, empezan a aproximarse aos equipos da zona media. O Reconquista ten 10 puntos, perdón, o Lalín ten 10 puntos e vai 10º, pero o último ten 6 puntos, o sea, só 4 puntos distancianse de 6 postos, entre 6 postos da táboa, así que a igualdade máxima, e cada vez que pasen as xornadas vai sair aínda máis esa igualdade, así que nada, ojalá que podamos conseguir esos 2 puntos e dar un bo espectáculo de cara á sección cullerrense. Pois sí que sería clave xa ir deixando atrás e cada vez máis lonxe a equipos na parte baixa, sobre todo ir consolidándose na zona media. De feito xa o equipo ten eses 14 puntos, os mesmos que fixo a pasada tempada durante todas as xornadas, e agora queda toda, como ti decías, a segunda volta aínda por diante. E antes de rematar, Alex, se che parece, queda pouco xa para que cheguen as festas de Nadal, e imagino que o Club Balonmán Culleredo algo organizará, non? Sobre todo para os máis pequenos. Sí, en estas navidades temos planificado as xornadas de portas abertas para as categorías base, de biberón, prebenxamín e benxamín, onde serán 3 días en diciembre, un día o 2 de enero de 2026 no pabillón de Almeiras, onde faremos unhas pequeñas xornadas de portas abertas con xogos relacionados co balonmán, coas dinámicas de deporte, poder así que os rapaces de Culleredo podan seguir coñecendo este deporte, e por que non abonarse ao balonmán Culleredo. Pequenas experiencias que queremos que vivan os nenos e nenas de Culleredo para poder seguir aumentando, pois, a plantilla no Culleredo, non? Logo tamén a maiores, o día 28 de decembro, teremos o torneo Remas Riazor,
que está enfocado a nenos e nenas de biberón, pre-benxamín e incluso a Levín, así que nada, faremos unha festa do balonmán o 28 de decembro no pabillón de Tarrío, onde todos nos divertiremos, habrá moitos equipos, moitas rapazas, moitos rapaces que estarán a disfrutar do balonmán. Un inciso máis, o 26 e 27 de decembro tamén os alevíns pois vanse a desplazar a Cangas a disputar o torneo da Navidade de Cangas, que xa o ano pasado disfrutaron del, así que nada, a tope nas Navidades, non paramos a facernos máis fortes nestas Navidades para que o ano que ven podamos seguir coa liña que estamos mantendo últimamente no balonmán culleredo. Pois como é habitual, non hai descanso para o balonmán aquí no noso concello. Todo iso que nos contas o iremos xa confirmando e comentando de novo nas vindeiras xornadas. Alex, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. A vos, como sempre, un saúdo moi grande. Un saúdo, ata logo.